A coordinación e a colaboración é o que manifesta o Concello de Ourense a Xunta para que podamos chegar a bo término na construción do edificio xudicial. Así, están a traballar os técnicos municipais da man deles e en todo o que necesiten terán a nosa colaboración. Quero dicir con eso que nós non imos ir con cartéis, nin con pancartas, nin con nada por estilo a parcela do edificio xudicial, senón que imos a traballar na man, porque é a única maneira que se pode gobernar unha cidade, unha comunidade autónoma e un país. La concelleira respondía también al Grupo Municipal del Partido Popular, que ayer acusaba al Concello de haber creado un impuesto revolucionario. Agora mesmo faise na ordenanza de actuacións comunicadas unha taxa conxunta para todo o mundo 250 euros. Entonces, tamén é mentira o que di o señor Rosendo Fernández ao respecto de que se crea un imposto novo. A ordenanza de actuacións comunicadas, que xa volveremos a falar dela con máis tranquilidade, é unha obriga establecida por directivas europeas. É para facilitar as tramitacións das que se establecen como obras menores ou cambios de titularidade, pero evidentemente requiren un pago de licencia. En moitos dos casos menos do que había antes, pero evidentemente que se pagaba por elos. Además, Aurea Soto aclaraba las razones que mantienen cerrada la Rúa da Canle. A xente que está facendo as obras ten unha responsabilidade de seguridade e saúde. Normalmente os directores de obra suelen ser moi reticentes a permitir que entren xente de fora dentro do ámbito da obra, da que teña responsabilidade, porque se pasa algo é responsabilidade súa. Entón, eso ten que estar sempre moi acordado entre os propios responsables da obra e os técnicos municipais. Eu creo que queda pouco.